brazo o ven tocándome falas, a tarde va a relucir, ve la noche cuando te caras, y otra vez por mí. Rosario Álvarez naceu en Pontevedra, entre outras moitas cousas, é catedrática na área de Filoloxía Galega e Portuguesa da Universidade de Santiago. Só con este título enténdese que a nosa lingua é a súa forma de vida. Agora, dende a presidencia do Consello da Cultura Galega, o seu traballo en prol do noso idioma tense intensificado máis aínda, se cabe. O galego é a lingua que me identifica, que me define como galega, é a que me vincula coa miña familia, pensando na fonda familia dos meus devanceiros xeración tras xeración, e é a que, de alguna maneira, tamén me sitúa como parte dunha cultura, dun pobo do que me sinto orgullosa de pertencer. Tamén é a lingua na que eu quixen educar os meus fillos e na que agradezo que os meus fillos estén educando os meus netos. Eu fixen do estudio e da defensa e promoción do galego a miña razón. Comecei mudando cara ao galego porque eu vivía na vila de Pontevedra, un entorno bilingüe, pero moi orientado cara ao castelán. Comecei moi orientado cara ao galego cando tiña 15 anos e ainda era estudante de bacharelato. Era unha época de mudanza xa en Galicia, tamén para o galego. Logo viría o maio do 68, naquel mesmo curso, e eu ali tamén tive a fortuna non solamente de bater con María Victoria Moreno, que me abriu moitos ollos neste sentido, senón tamén con amigos que eran sensibles tamén a esta mudanza, a este cambio. E logo xa, naquel momento, empecé a escribir en galego e logo xa nunca abandonei. Decidín que a miña lingua era o galego a todos os efectos, naturalmente sin perder pois, o aprecio e a consideración polo coñecemento de outras linguas e outras culturas, pero un ten que escoller unha e eu escollín o galego. Estudei galego, fixen os meus traballos académicos en galego e consagreime pois, ao estudio do galego e agora é unha paixón, é un traballo e é tamén pois, a razón de vivir que unha atopa xunto con outras máis persoais. Eu só pido para o galego que sexa unha lingua normal, unha lingua normal en todos os ámbitos da sociedade, na que todos os dereitos dos galegos se vexan cumpridos, na que non teñamos que seguir pelexando día a día por este dereito, polo dereito dos nosos rapaces a ter unha educación e un lecer en galego, e que non teñamos que estar sempre preocupados polo que pasará mañá para o galego. Quero normalidade.